buenos días. Aquí veterinario? Sí. Veterinario, somos Gato Cadelo, os amigos da súa mascota. Moi ben, moi ben. Nada, eu non lle molesto, eu só viña recoller o can da miña filla. Son a nai de Jennifer. Ah, sí? Mandoume vir buscar o can. Un Golden Retriever, ¿verdad? Sí, señor, témolo por aquí. Un? Golden Retriever. Eu creo que me dixo un can. Eu creo que me dixo vai buscar o can. Xa, pero é un Golden Retriever. Sí, pero sigue sendo un can, non? Señora, O sea- Golden Retriever é unha raza Sí. de can. De perro. Iba a decir de cabalo, no. É a raza de Snacky. De? De Snacky, o can da súa filla. Como lle chama vostede o can da súa filla? Snacky. Ah, eu non sabía ni que tiña nombre, A ver, primeira noticia, eu normalmente digo, oye, pasa acá! Atrás! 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 Mira, si ten un momento e pode tomar asento, gustaríame... Ai, Dios mío, quedaron máis jaliñas fora! Bueno, Sí, non é o caso que me preocupa ahora. Si me podría dar usted o can da miña filla, no, mira, por se ten favor. un segundo, gustaríame... Tome asento, por favor. Gustaríame facerlle unhas preguntas, porque sí que é certo que noto que Snacky ten un comportamento un tanto extraño, vale? Entón, si se pode sentar, fagolle unhas pequenas preguntas. As preguntas? Sí, son... Sí. Bueno, a ver se lle podo contestar, porque o can non é meu. O sea, Nada. o can é da filla. Entonces eu, a ver se... Sin problema, mira. Vou dicir unha cousa que vai flipar usted, Sí. A miña filla vive nun piso. Ajá. E o can vive nun piso con ela. Bueno. Eu nunca tal cousa vin. Bueno, cada vez é máis... Nunca tal cousa vin eu. Que un can viva nun piso, pero está o can cómodo. Que lle resbalan as patas no parqué. Eu nunca tal cousa vin. Bueno, se me permite, voulle facer algunhas preguntas, vale? Para saber que lle pasa Sí. a Snacky. Mira, Snacky está solteiro ou casado? Si está casado... Quen? O can? Sí. Snacky, o can, sí. Está solteiro ou casado? Como vai estar casado o can? Ainda non está casado o Nacho da Perea, o meu vixiño de 55 anos. Vai estar casado o can. Esta é unha broma, é unha broma. Hombre, que por favor. Está casado o can. Bueno, los días de mi vida. Pero que dirías que Snacky ten medo ao compromiso? Quero dicir, eso... Snacky, Sí. Snacky eu diría que lle ten medo á vara. A vara tenlle medo, mételle respeto, Pero... Vale, voulle poñer unha relación aberta, vale? Unha? Relación aberta, non? Ai, non sei, iso é usted o especialista, A ver, eu vin unha vez... eu vin a... Como era o nombre, perdón? Snacky. Vino unha vez en riba dunha cadela. Entón poñolle unha relación aberta, verdad? Bueno, a ver, tampouco se sabe, porque mira Mario Vaquerizo, por exemplo. Entonces tampouco é nada... Pero en riba de cadelas teño visto eu, Vale. E pa desenganchar. Fai tope, Hai claro. que esperar a que afloxes, bueno. Vale. Can me dera a min, verdad?
Vale. Ai, Dios mío, só imaginalo, mano. Mano, o can. Sí, teño máis preguntas, sí. Fai deporte? Non, eu non. O meu home, sí. O meu home agora botouse ao deporte, fuertísimo, non sei que lle dou. Doulle agora está xogando muchísimo a dominó, a brisca, ao tute cabrón. Snacky. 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 Fai deporte, crossfit, pilates, pádel, algún tipo de deporte. O can. Sí. Home, a miña filla de vez en cando saca a mexar ao parque, pero non... Vale, voulle poñer vida sedentaria, vale? Sí. Sí. Mira, chamoume a atención, vin que o can... Cónteme. Sí, chamoume a atención antes, vin que o can está espido. Non? Que non leva... está... Está desnudo, quere dicir? Sí. Xa, é un can. Sí, sabes que un can, pero É tamén... un can. Sí, pero vexo que un can e tamén vexo que vai aí en pilota picada. Home, a ver... Como Dios lo trajo al mundo. Porque, a ver, chámeme usted loca, Pero os cans, en principio, non se visten. Porque eles, como xa naceron con pelo, non teñen... Ou usted veu algunha vez... Usted, dígame a min, si veu algunha vez usted un can cun jersé. Porque, ao mellor, igual veu usted un can cun jersé. Cando un can, se me permite a expresión, anda coscolloso aire, vale, estános falando, vale? Estános... Está falando o can? Sí, está falando o can, vale? Fálanos do seu carácter. E que di o can? Que di o can? Que di? Porque me interesa, Pois mira, que vayan así, fálanos do seu carácter, vale? Ser máis rebelde, máis contestatario, e a súa forma de rebelarse contra este sistema tan desigual, non? Digamos, non sei. Snacky botalle os comunistas, verdad? É comunista. Snacky é comunista? Sí, a súa forma de rebelarse contra este sistema que nos non oprime. sabía nin que estuvera censado o can. O sea, eu nunca lle vin papeleta na man como pa... Este can que tira. Vale. Vale, ten algún póster do... Isto é unha broma, non? Ok. Isto é real, o que está pasando. Sí. Continúe, por favor. Ten algún póster do Che Guevara, algunha camiseta... O can. Sí, Snacky, sí. Bueno, eu non lle vin nada, pero a ver, usted comprenderá que o voto é secreto, Xa, bueno. A que hora se levanta Snacky? Snacky? Sí. Depende do día, eu que sei, uns días ás 12, outros días ás 1. Vale, comunista, entón, perfecto. Vale. Xa rematamos. Mira, díxome a súa filla que mexaba na froita. Non, a miña filla non, o can. A miña filla non mexa na fruta, mexa o can, na fruta. Sí, Snacky. Sí. Snacky que mexa tipo na de froita mexa? Bueno, de todo. Eu que sei, a miña filla pon ali un frutero e mexalle por riba as mandarinas, aos paraguayos, aos kiwis, o que haxa. Vale, pero probou a poñerlle un rodaballo salvaxe ao forno con pataca panadera de cama. A que? A ver se mexaba ali. Pero vamos a ver, o precio que está o peixe. É mellor que mexe polos kiwis. Que o kiwi tampouco está barato, A ver. É que usted di mexar, pero o kiwi non está barato ahora mismo, Equilicuá. Equilicuá. Esa é a súa forma de rebelarse contra o sistema capitalista de Occidente. Como sona. Sí, señor. Esa é a súa forma, Sí. vale? No, eu non son veterinaria, vale? Isto que vai por diante. Pero eu creo que o can mexa porque ten gana de mexar. Isto é unha opinión, A ver, aquí o estudiado é usted, pero Snacky. ten gana de mexar, pois... Snacky. Aparte, ao estar nun piso que ten que esperar a que o baixen a mexar, que a min eso parece me ten que estar o can pendiente de cando chega o dueño, que está ca vixija como un balón de Nivea, e ten que esperar a que veña o dueño para baixar a mexar. Normal que mexe na fruta, pouco me parece. Snacky está frustrado.
Non me joda. Pois disimula ben o cabrón, Porque está ali estomballado na alfombra, abrindo a boca. Mira que se aguanta, Snacri, Snacki, mira, póñase no seu lugar. Ten xa, polo que teño aquí na base de datos, 12 anos xa. Can, o can? 12 anos? Sí. Iso é unha edad humana que equivale. 12 anos dun can... Paloma San Basilio. Pero o can está para tirar dun puente. Ti, imagínate, ten 12 anos, sigue vivindo na casa dos pais, Snacki necesita, non sei, realizarse na vida, entendes? Hobbies. Sí, totalmente. E valería, por exemplo, se eu lle tiro un pau e o vai buscar? Con eso usted cree que o can se sentiría realizado? A ver, Snacki necesita un propósito vital. Non entende de que lle falo? Sí, hombre, sí, eu algo teño oído deso, pero a ver, sempre se lle dixo home, o home, non ao can. Bueno, a que se dedica? Laboralmente, a que se adica? Sí, ele era conductor de autobús. Sacou o carné antes de casarnos. No, Snacki, señora, a que se... Que son parecidos, o can é malo meu home. Confundo. A que se dedica quen? A que se dedica Snacki? Quen? Snacki. Ai, non sei, sabe a filla. A miña filla debe saber, eu non sei a que se dedica o can, non sei. Vale. Pero está recibindo algunha prestación por desempleo ou algo así? Eu creo que o can percibir non percibe nada, pero... É Nini. Que? Nini. No. É Nini. É Nini. Eu sempre pensei que era de raza loba, pero... Xa lle dixen que era un Golden Retriever. Vale? Sí. Algo fará Snacki, non? Sí, hombre. Vale, pois descríbame, faga o favor de describirme a súa actividade principal. Ahora, pois, el está ali na casa e deítase a dormir a siesta e lamba as pelotas. Esa é a súa principal actividade. Pobre animal, Deus mío. Eu acórdome, eu cando era pequena, mamá tiña un can ali na casa da aldea. E toda a vida estaba o can amarrado á cadena, ali na horta. Pois mira, Pero agora eu xa non sei. Vale, pois non se arrepinte. Este é o momento de actuar. Este é o preciso momento onde hai que actuar, non hai que lamentarse. A que se dedica a súa filla? A miña filla é profesora de lengua gallega. Vale, tardes libres. Estupendo. Pois sería mellor que Snacki fixera ese traballo. O sea, que o can dera clases de lengua gallega. Sí. Estaría ben, pero... Entonces, é que se dedica a miña filla? Pois a deitarse e xogar cos genitales. Non va a haber problema. O can pode falar... Eso non me vale porque eso é o que fai o outro fillo que teño xa. Entonces, ter outra filla rascando nas pelotas tampouco me... Chámante, Non descoljara, pero bueno. Dime. Sí. Estou no veterinario. Sí. Xa estou collendo eu o can. Sí, hombre, estate tranquilo, non te preocupes. Vale, veña, espero aquí, veña, chao. É a miña filla que xa ven ela pa aquí. Ah, perfecto. Esta é a súa filla? No, esta é a cadela.